O segundo negativo fíxose agardar. A pesar de que as mostras foron enviadas o luns a primeira hora da mañá, o Intecmar non comunicou o resultado ata este mediodía. A intención da confraría era poder iniciar a campaña o martes, polo que os mariscadores desplazáronse xa na xornada de onte ata Testal. Finalmente non puido ser e a situación repetíase dende as 9 desta mañá, cos profesionais concentrados no porto á espera de poder traballar. Sen embargo, non foi ata as 12 cando se publicaron os resultados e puideron por fin sair ao mar, dispoñendo únicamente de hora e media, o que xerou gran malestar entre os profesionais que agardaban con impaciencia a volta ao traballo. Critico a gestión como se fixo, e máis penso que tamén tiñan que analizar o fin de semana tamén. Bueno, hai un malestar general, non? Que nos sofrimos, somos todos mariscadores, mariscadoras, e as directivas que soportamos un pouquiño a presión que eu comprendo a todos os mariscadores, porque estou toda a vida mariscando, sei o que se pasa, e como dirigente ainda máis se cabe, e bueno, mellor que salira todo ben, e a ver se nos relajamos todos. A pesar de que tarde, a xornada desenvolveuse sen incidencias, malia o mal tempo que condicionou a actividade. Gostou polo mal tempo, un pouquichiño. Pero bueno, o primeiro día sempre é moito de probar e todo, e nada, día a día, pois haberá que ir vendo como transcurre a cousa, está claro. O primeiro día sempre suele ver, claro. A ver, viña bastante ben, pero que queres que che diga, con mal tempo tampouco non se sabe exactamente o que hai, que ao mellor, se hai mellor tempo pode facer mellores rastreadas, con mal tempo faise moi malas rastreadas. Pero viña bastante ben, bastante ben. No, en principio foi boa, pero bueno, con este mal tempo chegounos ben. Empezamos a última hora, ás 12:30, deronos hora e media, hasta as 2. E bueno, en principio, sabedes, o que pasa que esperábamos que fora un pouquiño de mellor calidad, que fora un pouquiño máis grande. E bueno, para hoxe, para empezar, está ben. Foi precisamente no modesto tamaño no que coincidiron a maior parte dos mariscadores, posto que as mostraxes auguraban un berberecho de maior calidade. O tamaño non é moi grande, pero... De tamaño, bueno, non moi grande, quizás non moi grande. Tamaño pequeno, pero bueno, que llevamos a hacer? É o que hai. Aínda así, a hora e media de traballo bastou para que a maioría dos profesionais se fixese cos topes, fixados en 15 kilos de berberecho para o primeiro e segundo tripulante e 10 para o terceiro. Trátase dun cupo moi baixo, xa que as conserveiras non puideron recibir mostras por mor da toxina. Mañá incrementarase ata 30 kilos o tope de berberecho e a partir do luns xa traballarán a pleno rendemento con topes de 40. Os mariscadores agardan que os prezos acompañen para cumprir coas boas expectativas desta campaña que tanto se fixo de rogar. A ver o que vai pasando en días posteriores, pero de momento ben. A ver, para mañán e os próximos días, a ver como... Pero en principio ben. A ver, a expectativa é boa.